Logo de gravadas as posicións, o sistema de clasificación en funcionamento automático. Peza metálica detectada polo sensor inductivo. O robot fai o ciclo para pezas metálicas. Coloca na súa posición. Seguinte peza, peza plástica, transparente. O robot fai o ciclo para pezas plásticas. Seguinte peza, unha peza plástica de cor branca que é expulsada por un cilindro de doble efecto. Nova peza, peza plástica de cor negra. E o robot volve a realizar o ciclo para pezas plásticas.